No 2015, un grupo de afeccionados ao deporte e veciños da illa puxeron en marcha o Carreirán Popular 10K. 4 anos despois, a Fundación Deportiva Municipal presenta a quinta edición deste evento. Unha carreira na que non só se vai a facer deporte, senón tamén a gozar da paisaxe. O Carreirón 10K é un encontro no que se mestura o deporte, o fomento da vida saudable, o protagonismo da muller, da familia, coa paisaxe, natureza e o turismo, xa que os lugares polo que se desenvolve o seu recorrido é unha visión xeral do que é o noso municipio. O percorrido vai polo centro do pobo, polos portos, por entornos de praia, monte, pasando por lugares tan emblemáticos como é a Area da Secada ou o Faro. O Carreirón disputarase o 5 de maio coincidindo co Día da Nai. Con elo tamén se quere fomentar e poñer en valor a participación da muller no deporte. Reincidimos na fundamental participación da muller neste evento deportivo. Continuamos en manter a data da súa celebración coincidindo co Día da Nai, que neste ano cadra o 5 de maio, poñendo en valor o protagonismo da muller no deporte e intentando aumentar cada ano un pouquiño máis a súa presencia, así como a participación en familia cos máis pequenos e pequenas da casa. Entregarás un ramo de flores á primeira nai e trofeos aos 3 primeiros de cada clase, agás nas categorías base. Dende a Fundación tentan chegar a todos os nenos para que practiquen deporte ou actividades físicas. Despois, os nenos non teñen premios destacados, simplemente a todos os nenos se lle dá pois os agasallos que nos donan as empresas colaboradoras e todos os nenos levarán unha medalla solo por participar. Con isto que queremos é evitar un pouco pois en que os nenos corran por prazer e non por competición. A inscripción xa está aberta e pode facerse a través da web msports.es. Na primeira semana tamén se poderá facer na Administración de Lotarías da illa. O máximo de participantes é de 350 para os absolutos e 250 para os cativos.